Os servizos son as actividades que non producen bens materiais e que van destinados a atender necesidades das persoas e empresas. Os servizos se clasifican en públicos e privados. Os servizos públicos son financiados polo Estado co diñeiro dos impostos. Os servizos privados ofrécenos as empresas privadas. Os servizos privados son pagados polos consumidores. Os servizos privados tenden a concentrarse nas áreas urbanas, mentres que os servizos públicos están repartidos polo territorio. Comercio. O comercio é o intercambio de bens e servizos. E hai dous tipos, o interior e o exterior. No exterior hai importaciones e exportaciones, que son a balanza comercial. E no interior hai ao por maior e minorista, ou polo miúdo e por xunto. Por que se ponen aranceis? Por 3 razóns. 1. Protexer o emprego e a produción das empresas nacionais. 2. Procurar a seguridade do Estado. 3. Evitar o desabastecemento de produtos básicos. Transporte. A definición de transporte é traslado de mercadorías ou pasaxeiros dun lugar a outro. Ten 3 funcións: económica, social e política. Económica. Traslada as mercadorías. Social. Conecta culturas. E política. Conecta aos habitantes dun territorio ou é un enlace estratéxico. Hai 3 tipos de transporte: terrestre, marítimo e aéreo. No terrestre hai 2 tipos: por carretera ou estrada, que sería para tramos curtos. As súas vantaxes son que é flexible e os seus inconvenientes son a contaminación, os accidentes, os atascos e o custo das infraestruturas. Por ferrocarril. É para máis volume de mercadorías e pasaxeiros. As súas vantaxes son a súa capacidade e a súa velocidade. As súas inconvenientes son que non é flexible, contamina e o custo das infraestruturas. Marítimo. As súas vantaxes: é barato. As súas inconvenientes: lento, contamina e custo das infraestruturas. O transporte marítimo é para traslado de mercadorías. Transporte aéreo. É para distancias longas para pasaxeiros e mercadorías especiais. As súas vantaxes son que é rápido, cómodo e seguro. As súas inconvenientes son
a súa capacidade limitada, a alta contaminación, as longas horas de espera e o custo das infraestruturas. En España tamén temos eses transportes. No terrestre temos por estrada, que organízase de forma radial, e no centro de Madrid. Por ferrocarril, importante na capital é o AVE. O transporte marítimo. O porto máis importante é Alxeciras. Transporte aéreo. Temos 3 aeroportos: Madrid-Barajas, Barcelona El Prat e Palma. Turismo. Definición: desplazamento das persoas fora do seu lugar de residencia. Tipos segundo motivo: de ocio, sol e praia, xogos, cultural, deportivo e rural. Persoal: saúde, compras, relixioso. Profesional: traballo, exposicións e congresos, formación. O turismo fomenta diferentes actividades. Motivos do crecemento do turismo. 1. Período de vacacións pagadas. 2. Desenvolvemento e abaratamento dos transportes. 3. Internet. 4. Mellora dos salarios nos países en desenvolvemento. 5. O aumento da clase media. Efectos e consecuencias do turismo. Efectos económicos. Crea emprego e oportunidades de negocio. Efectos ambientais. Valoramos o noso patrimonio natural e cultural. Efectos socioculturais. Contacto con outras culturas. Consecuencias económicas. Traballo temporal e mal remunerado. Consecuencias ambientais. Modificación da paisaxe e consecuencias socioculturais. Perda das formas de vida tradicionais. Sector terciario en Galicia. O comercio é moi dinámico, xa que empregan moita poboación activa. Galicia exporta produtos alimentarios, roupa, madeira a Francia e Portugal, principalmente. Os transportes en Galicia organízanse en torno ás cidades importantes. Galicia ten 5 grandes portos: Ferrol, San Cibrao, A Coruña, Vigo, Marín e Vilagarcía de Arousa. Galicia ten 3 aeroportos: Rosalía de Castro en A Lavacolla en Santiago, Peinador en Vigo e Alvedro en A Coruña. O Camiño de Santiago representa o principal recurso turístico de Galicia. En segundo lugar, destaca o turismo cultural. Tamén é importante o turismo termal en Ourense e sol e praia nas Rías Baixas.